A idea do Concello é sacar adiante o proxecto de demolición ao mesmo tempo que a licencia de actividade para gañar tempo e trámites. Iso sí, o parking non poderá abrir sen antes solucionar os problemas de sobreelevación. Cando nós temos o proxecto definitivo, estudiado por as persoas que están estudiando, nós entenderemos, desde o punto de vista municipal, que o proxecto é válido. E le demoslle a correspondente licencia de actividade a empresa concesionaria, despois queda superitada a súa apertura, a conxugar o de ok. É que son como dúas instancias diferentes. Dende o Concello agardan aprobar o proxecto e enviarllo ao xuíz. Descoñecen canto durará o proceso, pero xa dan por feito que as obras non comenzarán neste ano. Tampouco saben por canto tempo máis estará pechado o aparcadoiro. Por estar un ano, 6 meses, 14 meses, 11 meses, 10 meses, eu non sei. Rodríguez aclarou que mentras non arranxen este problema non se porán co seguinte, que é a indemnización á empresa concesionaria do servizo.